Boas tardes, moitas gracias, señor presidente. Señorías, esta mañá o conselleiro Rueda explicaba unha serie de medidas, algunhas existentes e outras a implementar, no desenvolvemento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, tan necesarias como xustas, e que sempre precisan ser acompañadas de recursos suficientes, que nos propuxemos, por outra parte, incrementar esta mesma semana, na xornada de onte, coa nosa emenda á totalidade, e que foron, como vostedes saben ben, rexeitadas pola maioría popular. Esta situación non nos fai renunciar a presentar iniciativas que melloren a atención ás vítimas da violencia de xénero, entendida esta e entendidas estas nun sentido amplo, que xa recolle hoxe a lei. É dicir, non solamente a muller obxecto de maltrato ou de situación de violencia en calquera das súas formas, sino tamén dos seus fillos e fillas menores. Esta iniciativa, polo tanto, leva a ocupármonos dun aspecto concreto da intervención institucional nos casos de violencia de xénero. Estamos a falar das instalacións xudiciais, que non foron obxecto do tratamento de intervención do vicepresidente esta mesma mañá, máis que cunha pequena alusión na quenda de réplica, simplemente de pasada, para decir que era un asunto no que se iba a traballar, e, polo tanto, resulta, neste caso, altamente pertinente e complementaria da intervención que tivo lugar esta mañán. En efecto, os xulgados son os lugares onde discorren momentos fundamentais do proceso de reacción fronte á violencia machista. Ten lugar nos xulgados a denuncia, en moitas ocasións, e en todo caso a súa ratificación en sede xudicial. Ten lugar a obtención de información relevante das persoas declarantes en calquera condición procesual. Ten lugar a investigación do feito, a exploración da víctima, a realización material. É dicir, se son ou non son efectivos os dereitos recoñecidos ás vítimas nas cartas e nas distintas leis vixentes, e finalmente o desenvolvemento dun proceso con todas as garantías. E por isto, para nós prestar unha atención integral aos espacios xudiciais, para que sexan uns verdadeiros espacios de garantías, de seguridade e de confianza, é unha exixencia material de realización dos dereitos recoñecidos ás vítimas, para que o que se escribe no papel non sexa papel mollado. Unhas instalacións inadecuadas provocan efectos adversos negativos no proceso penal e social de saída do círculo vicioso da violencia de xénero. Estamos falando, por exemplo, do encontro fortuito, que a veces non é fortuito, pero é certamente previsible, entre a vítima e o agresor nas instalacións xudiciais, no mesmo corredor, na mesma entrada do edificio, nas mesmas escaleiras, o cal ocasiona en ocasións unha sensación de medo, de pavor, de inseguridade e a veces de pánico a ese momento que pode ocorrer, aínda que non sempre sucede. En segundo lugar, a concorrencia espacial na mesma sala entre vítima e agresor, con ocasión da vista do xuízo, sen elementos físicos que garantan unha mínima protección visual, o que causa coacción e cohibición á hora de ratificar e de explicar a situación de humillación e de violencia a que ven sendo sometida con carácter previo a denuncia a vítima que nese momento vai declarar sobre o seu maltrato. En terceiro lugar, tamén a coincidencia nas mesmas instalacións volve o feito especialmente ruboroso para o poder público cando se trata no caso de persoas menores, dos menores vítimas da violencia, xa que neste caso a capacidade de coacción do proxenitor agresor sobre o menor é infinitamente maior polo ascendente que este exerce sobre a vítima e condiciona ás veces fatalmente o desenvolvemento do procedemento. Esta situación determina, ademais, unha evidente segunda victimización das mulleres e dos menores, un sufrimento innecesario que pode ser evitado mediante un cumplimento dun compromiso institucional transversal, do que, como vemos, as instalacións xudiciais non poden estar ausentes. En efecto, a victimización secundaria, como lembra Bernstein, como forma de violencia institucional, fai referencia á mala ou á inadecuada atención que recibe a víctima unha vez entra en contacto co sistema de xustiza. Neste caso, falamos dunha victimización secundaria consistente en danos ou prexuizos psicolóxicos, sociais, judiciais ou económicos que se producen nun momento posterior ao delito. Por exemplo, o feito de realizar diferentes declaracións e explicar os feitos revivindo a situación de violencia sufrida. Con este concepto podemos ver, ademais, que unha parte importante da revictimización é consecuencia das malas ou das inadecuadas prácticas que proveñen das institucións da que as instalacións xudiciais forman parte, así como daquelas accións que amosen ben unha discriminación ou ben un impedimento, unha obstaculización para que as mulleres exerzan os seus dereitos. Estamos falando evidentemente de dereitos que se recollen nas leis e que non sempre se fan efectivos.
Neste caso, formulado o problema, a cuestión que compre resolver é como afrontalo. Existen dos contextos normativos de referencia que deben de ser implementados sin demora. En primeiro lugar, o Estatuto Xurídico da vítima do delito, e, en segundo lugar, a normativa do Ministerio do Interior sobre o denominado bloque de seguridade das instalacións xudiciais. Existe, ademais, un contexto político do que se falou esta mañán, que é o Pacto de Estado contra a violencia sobre a muller, que contén prescricións explícitas sobre as instalacións xudiciais e cal debe ser a súa forma. Ambas indicacións normativas e esta indicación política teñen un correlato arquitectónico, espacial e tecnolóxico que se sintetizan nas seguintes características. En primeiro lugar, a necesidade de existencia dunha parte das instalacións de cada edificio xudicial que garanta o traslado seguro e non mesturado dende o exterior e dentro das dependencias ata a sala de vistas das persoas detidas sen mestura co resto de cidadáns que empregan as instalacións, o que inclúe necesariamente dependencias de espera separada para persoas detidas e acceso directo á sala sen pasar por estancias comuns. En segundo lugar, o acondicionamento de salas de espera para denunciantes e testemunhas separadas do conxunto das persoas usuarias dos xulgados. En terceiro lugar, o acondicionamento das instalacións xudiciais para a adaptación dos espacios de espera á declaración das persoas menores de idade. En cuarto lugar, o acondicionamento técnico dos xulgados para a disposición de salas de declaración por sistema de videoconferencia que permita a interacción coa sala onde se produza a declaración do denunciado sen necesidade de confrontación visual directa, incluso sen necesidade de estar no mesmo espacio. E, finalmente, da disponibilidade de elementos que impidan a confrontación visual entre vítima e agresor. Vendo este contexto, compre agora preguntármonos se todas as instalacións xudiciais de Galicia están adaptadas a estes requerimentos. En algúns casos xa ben antigos normativamente, como as prescricións do Ministerio do Interior que xa son dos anos 90. A resposta a día de hoxe, en 2018, segue sendo en moitos casos negativa. Tal e como teñen denunciado en numerosas ocasións distintos profesionais, nos facemos agora cargo dos servicios psicosociais do IMELGA, a primeira carencia estructural, e da que aproveitamos para facer a denuncia, a reivindicación, a vez máis, é que Lugo e Ourense non dispoñan aínda de xulgados exclusivos en materia de violencia sobre a muller. Dito isto, con carácter xeral, indo no particular, cidade por cidade, na cidade de Ourense, e transcribo literalmente opinións dun operador xurídico, dunha operadora xurídica, dunha abogada especializada en violencia sobre a muller. A sala para falar coa vítima non está nada ben acondicionada, ten unha mesa e dúas sillas e xa está pegada na segunda planta onde están os funcionarios, e aquí, ademais, é onde declaran as vítimas diante de todos os funcionarios de instrucción 3. Non hai biombos e non hai infraestructuras axeitadas para que os menores declaren por videoconferencia no propio edificio. Facendo unha salvaguarda técnica, habería que comentar que neste momento solamente existe unha sala específica de declaracións para menores en Ourense, para menores, non especificamente acollida para casos de violencia, pero que se emprega tamén para iso nalgúnas ocasións. Deberíamos de avanzar, neste caso, na multifuncionalidade no resto das cidades e vilas. Como sala de espera, algo que prevé a propia lei específica para menores, solamente existe unha en Pontevedra, dotada, por certo, como elas mesmas sinalan, con xoguetes e recursos educativos achegados polas propias funcionarias, pero que as fan máis acolledoras e que contribúen a crear un clima de sosiego para o menor cando acude ás dependencias xudiciais. En Pontevedra están arestora coas obras de realización do novo edificio, pero lamentablemente non se consultou cos servicios psicosociais do IMELGA para o deseño de infraestructura, no obstante o cual, evidentemente, non perdemos esperanza en que se observe a normativa. Situación análoga a que é denunciada noutras instalacións en proceso de construcción, como en Vigo. En Ferrol, as queixas sobre as instalacións son xeralizadas no que a violencia de xénero se refire tanto no relativo aos lugares de espera comuns en moitas ocasións para víctimas, agresores e testemunhas. Incluso, tal e como denuncian os operadores xurídicos, en cidades onde existen dependencias físicas separadas non sempre se cumplen as medidas de seguridade relacionadas na normativa. Lembro eu particularmente aínda a ben intencionada pero insuficiente sala de espera para vítimas de violencia en instrucción 3 en Lugo, que era simplemente un cuarto de arquivos xudiciais e de expedientes que estaba habilitado como sala entre os numerosos arquivadores para que as vítimas non se puidesen cruzar cos seus agresores. Si isto sucede así nas cidades, imagínense nas vilas, nos xulgados das vilas do noso país. As queixas son aínda máis xeralizadas pola insuficiente dotación de infraestructuras, malia que moitas delas foron xa construídas nos anos 90, momento da aprobación definitiva da normativa sobre bloque de seguridade. Por todo isto, desde Marea consideramos
que compre acordar un compromiso incondicional no seguinte sentido, que ademais se formulou con amplitude para poder buscar un acordo entre todos os grupos, en tres partes. En primeiro lugar, reformar as instalacións xudiciais existentes no noso país para que estas conten con dependencias separadas para que denunciantes e menores, denunciados e familiares non se crucen. En segundo lugar, facilitar a comparecencia por videoconferencia desde salas anexas no caso das denunciantes. Estamos encontrando ca situación paradoxal de que se poden facer videoconferencias de xulgado a xulgado ou de xulgado a outras localidades, pero que non se pode facer dentro do propio edificio judicial. E iso é algo que, desde logo, tecnolóxicamente debería ter fácil solución. Remate, por favor. Remato, e en terceiro lugar, habilitar dependencias de agarda para os menores nas instalacións apropiadas á súa condición de menores e onde se podan obter declaracións xudiciais nunha sola vez, evitando a doble ou a triple declaración a nivel xudicial dos menores no proceso penal, sobre todo, e no que ahora respecta nos casos de violencia sobre a muller. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Villares.